Benvidos á nosa terceira entrevista. E nada, xa podedes ver a quen está aquí. Un chaval, bueno, conocido alá polo pueblo tamén. E nada, o seu físico fala por si solo. Non creo que nos veña a falar aquí de matemáticas ni esas cousas. E nada, vai nos contar o mundo do xinasio e as súas vivencias. Nada, Martín, que tal? Todo ben? Bueno, un placer terche aquí. Gracias a vos por invitarme. Nada, nada. A verdade é que non nos costou nada convencerche, foi No, no. directo e así é como está o mellor. Gústame esta iniciativa do programa, verdad? Gracias. Hai que botarse a Sí, innovar. a ver, Sí. Ao final é iso. Bueno, xa na primeira entrevista xa te saludamos Sí, por sí, sí. cámara. Entonces, bueno, é un mundo que, por exemplo, na serra sí que se vive moito, pero non tan dunha forma tan profesional como a ti. Entonces, sí que para moito xa eres unha persona a seguir, eres, pues, o ídolo de bastantes rapaces. Sí, bueno, pois con eso xa compensa moitas cousas, a verdad. Sí, a verdade é que é moito esfuerzo o que hai que dedicarlle a un mundo, o sea, do culturismo de competición, ao final. Claro, sí, O tema do gimnasio, pois mira, vas ao gimnasio, se queres ir vas, se non vas, pero o tema de xa de ter un físico claro. de competición, eso xa son Disciplina. 24 horas todos os días da semana, todos os días do ano. Claro, non hai que ter moita forza psicológica é complicado a veces que non compagina con nada, hai moitos hobbies e outros que tamén. tampouco, hai veces que tampouco che vai apetecer ir. A ver, si eu penso que dunha vez que decides competir e dedicarte ao tema do culturismo, xa entrenar xa che gusta como ir tomar unha caña a un bar, sabes? Claro. Moita xente ao mellor, pois, vai ao gimnasio se chove, se está bo día vai á playa, sabes? Eu, para min, ir ao gimnasio, teña máis gana ou menos gana, para min entrenar é necesario, sabes? Para min é o benestar do día a día, Claro. sabes? Ao final, depois de tantos anos ahora mismo, pois mira, xa non busco un físico, sabes? Dame igual se estou mellor, estou peor, pero ao final, justo ir a entrenar, sabes? Eu Claro. necesito esa horiña e media, ir a entrenar, non sei, xa son moitos anos, Xa, para sí, min sí. é a rutina diaria, sabes? A mí non me costa ir, sabes? Eu non é, teño que ir ao gimnasio, teño que facer as comidas do día seguinte. Para min esa é a rutina esa depois de tantos anos. Eu penso que eso o que che leva a dedicarte a eso é que primeiro de nada tenches que ajustar ir a entrenar. E esta pasión, con cantos anos empezou? A ver, eu considero que sempre me chamou a atención o tema dos corpos musculados, sabes? Creo que sempre me chamaba cando vía películas de Stallone, de tal, sí, sempre me chamaba moita atención eso. Eu penso que sempre, sabes, o que pasa que, joder, sempre fui un apasionado tamén dos coches, das motos e Sí. tal. E bueno, sempre te vas desviando un pouco, pero bueno, hasta Claro. o día que un día de broma caímos ali no gimnasio e hasta o día de hoxe. Na serra caístes ou... Sí, empezamos un día, máis un colega de toda a vida, en plan, vamos ao gimnasio, tal, de broma, o primeiro sempre entras con Xa. medio vergonza, tal, pero hai xente maior, eu aquí son un indundi e tal, pero bueno, pouco a pouco, pois xente que che vai metendo, aconsellando cousas, fai isto, fai outro, tal, ben, a verdad. Joder, que ben. Que puedes sentirlo ese primer día? Porque sí que é verdade que hai xente que ten, a mí pásame, eu teño ido ao gimnasio veces contadas, pero vergonza. E depois ves a ti ali no gimnasio como un toro. Sí, a ver, mira, por exemplo, eu sempre xoguei ao fútbol. Sempre xoguei ao fútbol, daquela, bueno, cando nós éramos chavales, realmente na serra non había equipo de fútbol, estaba bastante de capa caída ese tema, bueno, depois cando si con 18, 19 anos xa foi cando se volveu a renovar o tema do campo de fútbol, fixose o Outes e tal, estábamos entrenando co Outes, que era cando se estaba empezando a formar un equipo, e xa levaba un par de semanas, casi un mes indo ao gimnasio, xa me costaba ir a entrenar ao fútbol, sabes? E non ir ao gimnasio, sabes? E aí foi Xa te cando tiraba dixen, ui, aquí algo está pasando, sabes? Tiñas as piñas, Sí, xa me estaba molando moito, sí. Bueno, Claro, como dixestes que antes do gimnasio xogabas o fútbol, antes do gimnasio practicastes solo ese deporte? Ou eras máis... A ver, considero que sempre é un blog deporte, sabes? Mm. Tanto xogar ao fútbol O como ao fútbol. ping-pong, ao badminton, dame igual. Sempre me motivou facer deporte.
sabes? O meu pai tamén se volveu unha persona deportista e creo que ao final eso, pois sempre cho transmiten, sabes? Sí. E sempre... Pero bueno, sempre hai un deporte que che tira máis, non? A pasión ao final que te Sí, pasas agora para claro, activala. o que pasa é claro que a ver, agora as cousas cambiaron moito, sabes? Agora con 14, 15, 16 anos, pois eu vexo chavales no gimnasio é normal, sabes? Pero eu recordo antes estar xogando a mellor un partido de fútbol, o primeiro gimnasio que hubo na Serra era no polideportivo, Sí, ali na Que, parte de atrás, sí. que o reformaron así, medio sí, reformaron. sí. E acórdome sempre ir ollear e tal, e viña o entrenador, non, podes estar aquí e tal. Antes as cousas eran moi diferentes agora, sabes? Bueno, ao final, pois mira, o sea, a ver, aparte nun pueblo como na Serra tampouco nunca hubo nadie que practicara eso, Xa. ni che inculcara Sí. eso, sabes? Ao Eu final, acordome de cando era pequena que iba con meu irmán, que me leva 3 anos, estaba super mal visto que os rapaces entraran ao gimnasio. Ahora é o Claro. primeiro que se vai en todos os Sí, deportes, sí. apoiarse co gimnasio, pero Sí, antes, sí, sí. non sei se era un mito ou tal, que dicían antes de tantos anos non vas, Sí, porque se non correcto. quedas... E non che deixaban entrar. Nada, No. Acordo que non, aquí non podes, cantos anos tendes? Pois 14, 15 anos, aquí non podes estar mínimo das 6 anos e co permiso dos pais e tal. Por iso, ao final, aínda que che tirara, xa moito non che permitían facer, sabes? Xa. Con que idea ibas ao principio ao gimnasio? O con ter un bo físico ou xa con a idea de Creo que competir? o tema da competición nunca pensei que pudera chegar a iso porque, claro, é o que falamos. Tive vías daquela culturistas e ti dixías, eu jamás vou chegar a eso, pero sí que tuve sempre esa mentalidade de querer estar fuerte, moi fuerte, sabes? A mí non me valía ir ao gimnasio e ter uns abdominales, non, eu quería estar fuerte, sabes? E levantar as mancuernas máis grandes que había ali, kilos, o sea, sempre eu penso que ao final conseguín o físico que tuve gracias a eso, a que sempre me exigín moito, sabes? Non fun conformista, Claro. sabes? Hai xente que vai ao gimnasio e, bueno, eu así chégame, non. Eu quería estar cada vez máis fuerte, e non me puse máis fuerte, pois, porque deixei, porque, bueno, por cousas da vida, no momento e tal, pois, non fun máis alá. E máis, hai algo tamén que pasa, non? Que como que ti, cando te miras ao espello e tal, xa estás tan acostumbrado ao teu físico que ao final veste para o resto, estás fuertísimo, pero mellor para ti diste Sí, pero considero que tamén iso é unha cousa positiva para realmente evolucionar, sabes? Se ti... O sea, se tes o ego moi alto e te crees que eres Dios, ao final, pois tamén eres conformista, sabes? Se ao final non eres objetivo contigo mismo, cada vez, Dios, pois faltame ombro, faltame brazo, faltame tal, considero que isto, ao final, lévache a claro, pero sí, ao final, nunca eres objetivo contigo, ti estás mirando todo o día, sabes? E a xente dixe, mima, ese brazo, tal, mima, estás gigante, tal, e ti miras te diste, bueno, pois gracias, pero non é suficiente, sabes? Sempre tuveses bo físico? Obviamente, despois do gimnasio, sí, pero antes... Sí, bueno, pero fui unha persona sempre moi delgada, sabes? Foi un físico normal. Unha persona, nunca non tuve un físico que chamara a atención sin entrenar, sabes? Considero que sí que tuve un físico que respondeu sempre moi ben aos estímulos, sabes? Todo o que facía sempre respondeu moi ben, tanto a dieta como ao entreno, pero tampouco non me considero que teña unha genética abismal, sabes? Que digas ti respiras e estás fuerte, sabes? Que hai xente que é así, non, considero que teño bo físico e unha genética agradecida, pero con traballo, sabes? É como é, por exemplo, un día calquera ou un entrenamento a día de hoxe? Bueno, a ver, a día de hoxe tomo con moita calma. Sí que sigo facendo a miña rutina de dietas, as miñas 6 comidas diarias, ou a miña hora e media, 2 de entreno, dependendo do grupo muscular. E para mí é unha rutina, levantarme pola mañá, desayunar, depois no traballo no descanso a miña comida, mediodía a miña comida. Sí que me considero que agora son un pouquinho máis jalopín ca dieta, sabes? Son moi goloso, sabes? Me gusta moito dulce é complicado, pero bueno. O sea, sí que me considero que si me propoño facer unha dieta, o sea, son capaz de facela 100% porque depois de todo o que teño pasado, ahora todo é un paseo. E, bueno, a ver se nos podes explicar como era un día de unha rutina túa de cando competías. Porque agora sí que estás un poquinho máis tranquilo, pero bueno, sí, antes non.
era, o sea, viña sendo o mismo, pero todo ao milímetro, sabes? Dieta ao milímetro, entreno ao milímetro, descanso ao milímetro. Ao final, ti cando te decides facer unha preparación para competir nunha fecha, pois tes a fase de volumen para intentar meter a máxima masa muscular, e pois tes a definición para chegar a ese punto de competición extremo. Si, o volumen genial, comer como un burro e disfrutar, pero despois aí os problemas veñen cando hai que apretar as tuercas, sabes? Ainda por encima eu son unha persona que me costa, o sea, non me costa coller peso e coller tamaño, pero sí que me costa moito definirme, Claro. sabes? Porque dentro da definición acortas de comida, pero tamén te deshidratas, non? Sí, bueno, o sea, ti vas acortando comida e hidrato, o sea, por exemplo, a base da proteína máis ou menos sempre se mantén. Aí sojas cas grasas e cos hidratos, sabes? Bueno, pois vas apretando, os primeiros meses, bueno, pois o teu entrenador vai mirando como vai o teu físico, se hai que ir recortando, metendo aeróbico, etcétera, ir controlando aí, e depois sí que xa semanas antes hai que facer cargas e descargas de agua, cortar sal, sodio, o sea, son cousas. Pues, imagino que aí pasaste mal en algún momento, non? Sí, pasei no mal a parte que o meu entrenador era Cerrado. un entrenador moi Cañero. moi cañero, moi old school, era moi espartano. Bueno, agradezo que fora así porque ao final con eso sí que me fixo moi fuerte psicológicamente, sabes? Ao mellor a día de hoxe con todo o que sei sí que faría as cousas de outra maneira. Non quero dicir que non estuveran ben feitas como elas fixo, pero sí que a min non me funcionou 100% porque era, o sea, considérame que psicológicamente sí que son bastante fuerte, pero non ao mellor tanto como el me exigía, Claro. sabes? El solo conocía ese camiño, ahora mismo sei que hai máis camiños, sabes? Tes que amoldar, o sea, ti tes que facer o que el che manda, pero el tamén tens que amoldar a ti para intentarmos chegar xuntos a un destino, sabes? Se ti ao final vas por un camiño, el che di que ese camiño é así, ti estás arriba e baixo, tropeza, levántate, boom, tal, e el non é nada flexible, eso ao final. Claro, tamén se ten que mollar a cada. Claro, ao final a mí o que me pasou foi que eso, chegaba un momento que non o disfrutaba, sabes? A mí justamente entrenar. Xa. Fixen eso porque, claro, entrenar, bueno, o físico era agradecido e, bueno, entre uns colegas e tal, joa, tiñas que competir, anímate, tal e cual, bueno, pois guai, vaña, vámoslo a facer. Pero bueno, foi moi duro e non debería de serlo tanto, sabes? Pues, seguramente que se non houbera sido tan duro, ao mellor a día de hoxe non, pero sí que seguiría moitos máis anos que a miña carreira como culturista ou aficionado. Con cantos anos fostes a primeira competición? Pois con 25, casi 25. Con casi 25, sí. Eu empecé no gimnasio con 20. Os primeiros anos sí que foron un pouco así as cejas, máis ou menos facendo o que ti pensas que é correcto e ao final mitad correcto, mitad non. E pois foi cando realmente me metín con este preparador, porque tamén son unha persona que non me, o sea, non me fío fácil de unha persona, sabes? E daquela non é como ahora, tío, ahora hai entrenadores debaixo das pedras. Daquela había ese estrés que non me fiaba hasta que apareceu este chaval aí en Santiago tal, e bueno, animeime, a verdade que moi ben. Canto tempo estuves entrenando para competir? Porque, bueno, dixeste que os primeiros anos... Claro, a ver, sí que eu cando empecé con el xa levaba unha base, unha boa base, xa levaba 3 anos de entreno, foran ben feitos ou mal feitos, son 3 anos de entreno que están aí. E despois fixemos unha preparación de un ano enteiro e pois foi cando salín a competir o campeonato gallego. Competín no gallego, iba a facer tamén un norte de España e non fun capaz. Non fun capaz, o sea, psicológicamente vinme abaixo e non fun capaz de seguir ca dieta porque tiña que aguantar desde o gallego a norte, eran 2 semanas. Claro, tiña que aguantar, tiña que parar de competir, aguantar esas 2 semanas, depois volver a facer unhas diuresis, unhas descargas e tal, e volver a competir, e non, o sea, reventei, non fun capaz, sabes? O sea, ao final a cabeza eu todo e non fun, o sea, non fun fuerte, a verdad, para aguantar.
Pero é que, por exemplo, moitos deportes sí que teñen esa axuda psicológica, os psicólogos deportivos, que ao mellor nese momento non estaba tan visto. Sí, a ver, considero que agora hai moita máis información. Claro. Sabes, agora hai moita máis información. Claro, é que hai moitas formas de facer as cousas, sabes? E antes, ao final, a maioría dos entrenadores, a non ser que fora algún que raro, a maioría era así. Era A ou B, sabes? Isto é así. Se queres chegar aquí, tens que ir así, e se non, pois tens que abandonar. Bueno, a ver, ao final, pois mira, é unha forma de facer as cousas. Non é a correcta, pero nese momento foi así, fixámoslo así, e bueno. Que sentiste cando non pudeses na seguinte competición, na do norte? Bueno, nese momento, a ver, salín meu primeiro campeonato, ganei, sí. Sabes, eu estaba nunha nube, sabes, sí, nese momento, sales a competir, nunca pensastes que ibas a lograr eso na vida, e ainda por encima ganas, sabes, que a túa familia ali, os teus amigos, sabes, todo ali, estás no top, cunha euforia total, e a verdade é que si que as primeiras semanas, pois, dáme igual, non me importou, si que despois, claro, despois arrepíntaste, despois ves aos teus compañeros de equipo que foron a competición, tal, ti non fostes, e bueno, ben, pero bueno, ao final o entrenador entendeu, os compañeros tamén, ánimo, tal, para a próxima, e bueno, nesa vez, pois a verdade é que non foi moi duro o haber deixado a preparación, sabes? Cal é o teu exercicio favorito? Ou que parte é a que máis te gusta entrenar? O peito. Foi gracioso, porque como vestes o peito e xa estes o peito. Sí, o peito porque se me dá moi ben. Son moi bueno facendo press banca, é verdade. É o teu peor, o que máis odias entrenar? Home, eu creo que todo o mundo que fixo un entreno extremo de perna odia a perna, pero eu non o odio, o sea, é un amor-odio, sabes? Eu considero que, como dixía o meu entrenador, o único día da semana que se entrena é o día de perna, é verdade. Chegas ao límite... Tío, torso, brazo, ombro, espalda, peito, eso entreno calquera. Nadie saleu dali mareado por eso, pero a perna... Podeche levar ás portas do inferno. Cantas veces se volvestes por iso? Moitas. Eu hoxe en día evito, porque sei onde teño o límite e chego aí a ese 95% e solto, pero sí que, pero bueno, ao final Por que é tan extremo o tema de perna? Porque a perna é un músculo moi grande, tens que pensar que é a mitad do corpo, e os exercicios son moi exigentes, sabes? Ti cando estás facendo unha sentadilla, o seu peso en riba da espalda, estás facendo unha forza con todo o corpo, estás dando absolutamente todo, sabes? Unha sentadilla, iso é o número 1 dun entreno. Eu acordo de que a min perna era o que máis me gustaba entrenar. Sí, no, si ao final sí que é o que máis gusta porque ves realmente que é o que máis traballo che dá. Pero sí que é verdade que me gustaba hasta que me mandaban facer sentadilla búlgara. Sí. Entonces, claro, hai momentos nos que dis, é que ou paro ou marcho deste mundo xa. Sí, no, a ver, unha serie así bastante fuerte, casi o fallo dun exercicio de sentadilla, unha jaca ou así, o sea, isto danche mareos, é complicado. Sí, eu escoitara xa unha vez no gimnasio, que bueno, iba ao gimnasio a facer de todo menos os exercicios. Pero bueno, escoitara sí que comentaras por ali que cando facías o día de perna que traballabas todos os músculos e cando máis sudabas, máis... Sí, é que ao final un entreno de perna iso é mortal. Unha vez che pasou como, por exemplo, donde máis se ve é en powerlifting, non? Estes que levantan peso e, claro, do esforzo, do aire e todo, que quedan cao e caen redondos como a plancha. Pois ainda me pasou hai un par de meses, tamén, estábamos facendo un entreno e era facendo unha serie ascendente de peso e descendente hasta chegar ao límite, ascendendo e ao límite descendendo, e me dar un baixón de azúcar ou algo, e tuve que dar ao límite, un azucarillo na boca, e o vello vais. Agora ti capaz de tomar. Sí, o que pasa que meto malí cos xóvenes e ao final os xóvenes están por ali como nada e eu no chal, pero bueno, foi unha cousa puntual.
Imagínome que me colleu mal e tal, pero bueno, Claro. ao final son sensacións que as vives e diste complicado. Pero sí, moitas veces mareos, ter que parar, mollar a cara, mollar a nuca. Sí. Uf, Mais agora no verán tamén, toda a sí, ventilación. sí. Home, depois a base cos anos vas aprendendo como gestionar Xa. os entrenos hasta onde podes chegar ou ainda non, ou onde non, pero ao principio, aparte, depois vas a mí sempre me gustou entrenar con xente realmente que estuvera máis fuerte que a min, ou polo menos o mismo fuerte que a min, sabes? Sí. Porque ao final ti se vas a entrenar con xente que é o sea, que teña menos potencia que ti entrenando, Non che sempre, motiva. non é que non che motive, pero como sempre che arrastra tamén a ti non ir Claro, claro, a full, Sí. entendes? E ao final eu penso que eso, os entrenos cando vas ao límite é cando entrenas con xente que entrena fuerte. Sabes? Ou polo menos que lle poña ganas. Sí. Ainda que sea menos fuerte que ti, veña, vamos, tal, ainda que tire con menos kilos, el que vaya cos seus kilos a fallo é que che motiva a ti a que ti vayas cos teus kilos a Que fallo. poidas meterche outro. Correcto, sí. Sí. Cal é o teu plan de alimentación? Porque, bueno, entrenamento máis ou menos témolo claro, pero Sí. a alimentación tamén é unha parte moi importante. A alimentación é a Ou parte casi máis todo, importante. sí. Sí. Eu considero que un 70% é a alimentación. Ti podes ir a entrenar como un burro que Depois se comes, nada. si non metes o que tens que meter, E ao o final descanso é a tamén. gasolina, tío. Ti a un coche se lle botas a gasolina que non lle toca, Xa. pode ir ranqueando, pero ao final non vai a funcionar ben. E ao final as dietas, pois son dietas onde tens que meter a túa ingesta de proteína, hidrato, as túas grasas. Hai xente que o controla por calorías. Eu a verdade é que non, sempre o controlei por exemplo, os gramos de proteína, gramos de hidrato, as grasas cando toca, bueno, pois verduras e eso, meter algo de fruta, eso, que hai moitas formas de facer dietas. Eu a verdade é que as miñas dietas sempre foron bastante básicas porque me considero que son moi cafre para facer dieta. E como me complicos un pouco non a fago. Costache moito. Sí, costa moito. Eu prefiero coller e facer unha cazola de arroz para dividilo nas 6 comidas de todo o día, un par de comidas de pollo, unha de ternera, un par delas de claras de ovo e acabouse. Sabes, hai xente que che di, eu non son capaz de comerlos todos os días porque me tiro do balcón para vai. Sabes, hai xente que ten que variar. Pois un día que si salmón, que si merluza, aquí meto verduras, aquí tal, aquí unha fruta, aquí... Ten que variar sabores, senón non é capaz de levar, non é longeva a dieta. Por exemplo, do arroz e do polo, sí. Nada. Ou da dieta en sí. Nunca me- che deu por dicir, vou, tiro con todo. No, a ver, o que pasa é que eu penso que psicológicamente teño asimilado eso, sabes? É máis, estou peor se non a fago, Xa, é que sabes? sí. Por exemplo, ahora que estou así un poquinho máis abandonado co tema da dieta, sabes? Ao mellor chego ao fin de semana, meto unha comilona, imagínate, o sábado pola mediodía, e depois pola tarde non me dá entrado comida, e xa estou rayado con que me saltei 2 comidas e tal e cual, que ao final, o sea, non che vai supoñer nada, pero ti psicológicamente estás tan acostumbrado a facer eso, sabes? É que, Dios, lévalo peor non facelo que telo que facer, non... Xa. Depois de tantos anos sale solo. Xa. Cal é o teu capricho favorito? Cando saltas a dieta? Eu dulces. Dulce. A ver, a min a comida, si, o salado, si, comer unha boa carne, comer tal, ben, pero eu, para min, o meu soño sempre digo, eu quero un buffet de postres. Eu quero un buffet de postres. Entrar ali a poder comer de todo. Joder. Si, son moito de dulce. E claro, nos temas de cando competías así máis exigente e tal, tú supoño que había unha temporada ou uns días ou tal nas que pasabas fame. Non pasas fame en sí, pasas gana de cousas, sabes? Claro, entrancho os antojos. Claro, tes antoxos e a ansiedade de comer, o sea, venche de todo a cabeza. O sea, cando Hasta soños. non estás a dieta, non se che antoxa nada e podes comer calquera cousa. Ahora, cando estás a dieta, dis, cando acaba a dieta vou comer isto. Parece que se che ven ao supermercado todo pola cabeza aí nun minuto. Sí. Pero fame non pasas porque ao final estás comendo, sabes? Estás facendo 6 comidas ao día, ca túa proteína, co teu hidrato cando toca. O sea, ao final unha persona competindo a dieta, case seguro que
mete ingezas de comida máis grandes que unha persona o día a día, sabes? Pero claro, ao final son todos os días comendo que si cousas a plancha, cousas cocidas, cousas que o corpo come e a media hora xa o ventilou, sabes? E é cando son moitos meses facendo o mismo e creeches a ansiedade bueno, son cousas que hai que vivilo para saber o que sintes, sabes? Non cho poden contar. Sí, pero Eso hai que esas cousas que se sinten dentro. Despois tamén o resultado é satisfactorio. Sí, claro. Ves o resultado, ves o teu corpo. Claro, e máis a parte que depois os primeiros meses non é, sí que a evolución vai moi pouco a pouco, sabes? Pero cando se está chegando un mes antes, máis ou menos, un mes e medio da competición, si cos cambios, cando fases as cargas e descargas ao mellor hidrato para tirar kilos e así, cambias por horas, sabes? E a noite antes de competir, cando tomas a diuresis, sabes que os diuréticos son para vaciar o líquido do que tes no corpo, sabes? Tes que estar non me acordo ahora mismo, X horas sin beber, sabes? Por exemplo, a última vez que competín, que fun a Barcelona, fixen a diuresis, tomei na 7 da tarde e tiña que estar sin beber hasta o día siguiente. E acórdome que me levantei no apartamento ás 3:30 da mañán para ir ao baño, cando me vi no espello dixen, buah, quen é ese que está aí, sabes? O sea, esas partes, por exemplo, das pernas, que sempre tarda máis en soltar a agua e así, sabes? Que non das visto esas venas, eses cortes profundos e tal, e levantarte así medio dormido e apertar as pernas e o abdomen e ver todo remetido e a verdade é que son cousas que paga a pena todo, sabes? Eses momentos. E no tema da competición, a ver se nos podes explicar moi ben como funcionan, como... Dixestes que a primeira ganástea. Sí. Como ganastes? Pois mira, voucho ser sincero, ganeina porque considero que tiña un físico moi bonito, sabes? Tiña un físico moi bonito, sí que as competicións ahora mismo perderon bastante nivel, sabes? Creo que todo o mundo está de acordo comigo que perderon nivel porque, bueno, todo perdeu pasión, sabes? E a xente non lle dedica tanta pasión ao ginasio como lle dedicaba. Claro, antes a xente iba ao ginasio, a unha persona que salía a competir ben, sabes? Bueno, a verdade é que ganei a un compañeiro meu de equipo que considero que era o que mellor estaba da línea, creo que éramos na miña categoría 12 ou 13. Bueno, estaban todos bastante ben, pero a verdade é que o meu compañeiro estaba moi ben, sabes? E ao final, incluso iba bastante mellor de condición que a min, que sí que eu, bueno, sí que os últimos días antes de competir fun un pouco cafre, aí fallei un pouquiño ca dieta, non salín ao 100%, pero ainda así ganei porque, bueno, porque ao final hai físicos que os miras e baixa a vista, sabes? É indiscutible xa polas formas que ten, polo bombeo muscular e tal. Ele iba mellor de condición que a min, pero a verdade é que iba moito máis grande que ele e tal, e bueno, a verdade é que o disfrutei bastante. E as líneas esas de competición que van por categorías de peso? Sí, van por peso. Bueno, hai categorías, bueno, agora, cando eu competía, había men físic, que son como modelos, que van co bañador, o sea, non puntuaban as pernas, puntuaba o torso, e iso eran como as categorías, o sea, non máis baixas, o sea, eles teñen o seu traballo, os culturistas teñen o seu traballo, sabes? Pero sí que daquela eran, bueno, non son físicos con un gran tamaño muscular, buscan máis o que é a línea, belleza facial, e cousas así, e despois estaban principiantes, había talla baixa, talla alta, e despois estaban os clásicos, talla baixa, talla alta, e despois estaban os culturistas, os grandes, os que lle chaman open, sabes? O sea, era máis de X kilos. E esas posturas que facedes vos, como entrenades? Na casa, mirando pro espello? Sí, bueno, máis ou menos o teu entrenador pois vaiche dicindo como posar, sabes? Tes esas poses reglamentarias, tes que colocar, facelas, e despois
ti preparas unha coreografía, que unha Sí, canción e fas unha coreografía Con para esas poses. con esas no, bueno, sí, Ou- intentas facer todas as poses, pero pois non as clavas tanto. Ti, por exemplo, cando estás na línea de competición, che mandan facer as posturas doble bíceps de espalda, abdomen e perna e tal, pois estás todo na línea e terás que clavar, aguantar uns segundos para que os jueces che analicen e miren, depois o que é a coreografía, pois eso xa é algo extra que faz, pero Máis fluido. sí que ao final o traballo telo que facer cando estás cos outros, sabes? Claro. E esa curiosidade que eu non teño ni idea. O bronceado ese que vos poñen, para que é? É un tinte para resaltar, Para que resalta máis os músculos, claro, verdad? para resaltar, o sea, ti daste, joder, eu por exemplo son moi blanquiño de piel e ao final, Con pois tinte, cas luces e todo non che resaltaría, ti daste un tinte Eso. máis moreno, depois daste un gloss, un brillo, Estético, como non? que, exacto, Non é é para- como Sí. para resaltar máis o Sí, porque o o físico. vexo e dixo, joder, pero que moreno está este. Sí. E claro, Sí, a ver, por exemplo, a xente de color ao final só se dá o brillo. sí. Claro. Xa non ten que dar tinte, lógico. Que curioso. Eso sí Sí, que sí. sempre me resultou... Porque claro, é por todo o corpo, a cara tamén, non? Sí, home, hai xente que nos dá na cara, pero depois eso Chamo moito. queda claro. Hai que, canto mellor o des, incluso ahora só dan con pistola, tipo un aerógrafo e todo, sí, sí. Pero eso dan ali na competición, o te lo que levar ti. E, a ver, antes non había eso. Eu cando competía era con un rodillo. Como se estuvera sí, pintando. Sí, exacto. Un rodillo dabas, e despois camán polas zonas así Sí. onde máis había pliegues e así darte camán, con esponxa, Sí, tal, pero e o tal. tinte tal dan ali? Ou No, é cómpralo ti. cousa Sí, eso é cousa túa. Eso puntúan tamén, como vas ou porque igual Home, pode ser todo non é manchado. que o puntúen, pero canto millor teñas a posta en escena, sabes? Ti, por exemplo, mira, un tatuaje non é que che boten para atrás por un tatuaje, pero ti imagínate que estás na línea de competición e estás moi igualado con outro competidor e ao mellor un tatuaje perdeces a competición. Non porque che resten porque leves o tatuaje, senón porque o tatuaje tapa a forma do músculo, sabes? Tapache a forma do músculo, a mellor ti tes un corte aí nunha zona que o tatuaje cho está tapando, non cho está resaltando, e outra persona sí que se lle ven as fibras aí do ombro e tal e cual, Claro. oye, Joder, curioso. sí, sí, sí. A ver, eso sí que non o sabía. Pois sí. Sí, eu pregunto Sabes, por non é curiosidade. non é que che boten para atrás por o tatuaje como tal, pero Al ti, final perdes. correcto, e ao final ti se tes un bo o sea, se estás ben tintado, a puesta en escena é moito mellor, sabes, se tes un tinte dun color bonito, se está todo ben Uniforme, todo. claro, estendido e tal, pois eso son cousiñas que parece que non, pero todo suma. Esa primeira vez que subiste a tarima, que sentistes? E ademais, ganando. A primeira vez que subín, cando estábamos atrás no backstage, ao principio, pero sí que considero que non estaba nervioso porque sabía que estaba fuerte. Eu sabía que estaba fuerte, sabes? Eu, ao principio, a ver, antes non é como agora. Ti antes, agora que as redes sociales sabes de sobra quen vai competir, como están os físicos antes. Oye, non son tan bello, pero daquela, pois tiñas Facebook e tal, pero non vías a con quen ibas competir. Claro. E si que ibas, Dios, con esa curiosidade, ver si matou, non medo, porque ti ao final fixaste o teu traballo e ao final é o que hai, sabes? Cando cheguei ali empecé a ollar un pouco tal, bueno, estes son no pesaje, estes son os que van competir contigo, tal e cual, e dixen, aquí o único que me pode facer algo de sombra é o meu compañeiro de equipo, sabes? Tal. E depois cando salimos da primeira vez e tal, tipo, os colegas, busón, tal, e xa te ves arriba e xa estás no teu momento, sabes? Eres ti ali, claro, tío, sabes? E ti É o teu show. nesa competición posastes? O sea, sí, non? Entendo que sí. Sí, claro. Ca música tamén? Sí, tamén. E que canción collestes? Pois non me acordo. Porque eso podes coller Sí, aquella, non? eu non me acordo que canción fora, pero intentei coller unha así que tuera un ritmo medio animado, pero tampouco que fora moi rápido para... Sí. O que sí acórdome que pouco preparei a coreografía, foi máis ou menos unha cousa momentánea que saleu así e ben, pero bueno, pudo salir ben como pudo salir mal. Claro. Bueno, vese que saleu de maravilla. Sí, guai. Sí, porque eu disfrutei. E entre os competidores, que tal? Hai moito pique? Hai bo rollo? É complicado. É complicado porque
hai xente que se lle sube a cabeza o de estar fuerte, sabes? Xa. Eso, pero bueno, supoño que será como en todo, sabes? Pero sí que hai bo rollo. Eu creo que sí que hai bo rollo. Porque antes de Sí. salir a competir, en plan, estades xuntos... Sí, claro, estás atrás. Estás atrás Todos, ali. todos Sí, juntos. estás. Cada uno seu mundo, pero todos Sí, juntos. estás ali. A ver, por exemplo, cando foi o Campeonato Gallego era nun auditorio aí en Valga e ao final é como todo máis campechano, máis, Sí. sabes? Claro. Bueno, estás todo xunto, todos somos casi conocidos, entrenadores conócense entre eles, a tal e Sí. cual. Sí que depois cando fun a Barcelona, que xa foi un internacional, xa foi un Arnold Classic, o sea, xa eran palabras maiores, Xa. ao final ali ti casi non eres nadie, sabes? Xa, Ao final sí. estás o sea, nun europeo competindo con xente moi fuerte, así que póñenche por zonas, por peso, sabes? Dependendo da categoría e tal, casi non conoces a nadie, sabes? Hai xente de todos os lados, ao final estás ali, bueno, pois que a túa xente, co teu entrenador, facendo... Xa pode haber xente ali atrás e tal. Sí, bueno, aí sí que o pase sí que é limitado, para o entrenador te podes levar un acompañante, e máis o entrenador, e tal, pero bueno, depois sales para fora, mentres que non tens que estar competindo ni nada, pero bueno, esas son palabras maiores. E mentres estás atrás, que fas? Queres, por exemplo, axudarche que o teu entrenador che este motivando, ou levas No, música? a ver, aí antes de salir a competir tens que ir, bueno, unha hora antes ou así fas unha carga de comida e depois vas metendo agua pouco a pouco e aí estar descansando, sabes? Estar nunha esterilla, no chan, descansando, pernas en alto para sacarlle a máxima agua, estar aí descansando, tranquilo, esperando a salir a competir, sin moito estrés, e despois, cando quede pouco tempo, ir bombeando. Non che poden ver familiares nin amigos aí nese momento, non? E nese momento non podían pasar atrás, aí só podía estar un acompañante máis o entrenador, porque xa cando collías a entrada xa pagabas un pase para eles. Claro. Pero sí que despois ao acabar de competir, sí que acórdame que sí que pasaran atrás, pero bueno, sempre están por ali, Claro, sempre sí. están diante, Sí, velos e así. Claro. Bueno, supoño que ao final ves a teus pais ali ou teus amigos, vense máis arriba ainda. Sí, claro, a ver, cando foi aí no Campeonato Gallego, pois eso é o top, sabes? Porque estás ao lado da casa, moita xente conocida, así cando fun alá a Barcelona, pois, bueno, viñaron meus pais, a miña parexa, un primo, a miña irmán e tal, pero claro, non se van a desplazar os amigos, viñaron compañeros de equipo e así, pero sí que é un pouco máis frío, sabes? É un pouco máis frío, ao final vas ali, faz o teu traballo e tal, pero sí que é máis frío, aparte que hai moitísima xente, sabes? Moita xente non é tan familiar, claro. sabes? Ali en Barcelona, sentistes envidia sana? Por dijo, joder, este ten un físico brutal. No, envidia como tal, no, porque ao final ti tamén estás co teu físico, Sí. Sabe? Sí que cando as primeiras veces que fun a ver o Arnold Classic que se facía en Madrid, sí que claro, chegas aí e flipas, sabes? Porque ti vas como espectador e ves a xente competindo e, Dios, eu quero estar aquí. Pero cando ti vas a facer o teu traballo, sabes? Nese momento para ti, sabes? Estás na túa nube, tío, sabes? Sabes? E tamén tens que asimilar que cada un está no seu sitio, sabes? E aí é cando as cousas salen ben. Cal foi o teu maior logro a nivel de competición? Algo que dixas, pues aquí me coronei, porque... A ver, considero que cando fun o Arnold... Claro, que son a competición Claro, considero que sí que fun un pouco antes do que debería, sabes? Porque eu pasei de competir nun campeonato gallego a ir un europeo, sabes? Sabes? O que pasa que, claro, entre que tiña un físico sabes? Depois o meu entrenador dixo que estaba a altura de ir e tal, pero sí que me faltou un pouco de rodaje, sabes? Estaba un pouco verde para ir a un campeonato, e sí que tardaba en clavar as poses, o meu entrenador, colócate ben, gírate por os jueces, gírate tal, claro, ao final ti ves a un campeonato gallego e aí non che exigen nada, sabes? Aí estás disfrutando do teu momento, claro,
E aí estás con xente realmente moi fuerte, sabes? Realmente moi rodada. fuerte, moi rodada, xente que leva moitos anos, e que xa psicológicamente xa che ven e xa che funden, sabes? Xa che tapan esa... Uf. Pódeche falar o teu entrenador na coreografía? O sea, ele está no público, ele pode che berrar, Vale, sí. nadie pode Sí, dicir sí. nada. Ele está no público dicíndoche, pois, aprieta máis as pernas, aprieta o glúteo, abre máis a espalda, tal. Sabes, e ti ao final pola voz, Claro. o sea, como a Sí. él hai 20 Sí, berrando, sí. pero ti distínguelo, sabes? Claro. Claro. Joder, pensei que tiñas que estar ali facendo a túa coreografía, puntúanche e No, chao. no, a ver, ti mentras que estás facendo as comparativas todos xuntos, aí non hai música nin nada, Sí. máis ou menos hai un silencio para que se escoite Claro, os jueces dicir que as cosas que faz moitas veces móvenche, Sí. dependendo se ven que un está igual a ti, móvenche, andanche rotando e tal. O sea, que porque eu teño visto que Claro, ti, por ejemplo, estás nunha línea de competición Sí. e despois, por exemplo, ven que, imagínate, o número 5 máis ou menos está como a 6 e dinlle, o número 5 cámbiate polo número 8 para que se poña ao lado do outro. E pois así andan rotando porque aí é onde van sacando Ao final top 10, top 10. tamén é un espectáculo ao final. Sí, claro. E desa fila que van eliminando. E van quedando os que... Non é, non che eliminan no momento, pero ti, por exemplo, dependendo da cantidade de competidores que seas, vas salindo por tandas, sabes? Imagínate, de 7 ou 8 competidores, imagínate que eso no Arnold éramos 14, creo que éramos, sí, creo que fomos 14. Fomos, Xa non collieres. claro, e tens que salir en tres tandas, sales? Claro. Sales unha tanda, sales outra, tal, e despois aí van vendo, e pois a mellor fanche outra chamada, sabes? Por exemplo, vas a primeira chamada, sabes? Ao mellor eres unha persona que destacas nesa chamada, pois a chamada ten ao mellor na chamada de outros que ven que están máis fuertes, e é onde van facendo eles, exacto, onde van meténdoche. Despois, cando decides parar a todo, como che deu por parar? Como dixeste, bueno, hasta aquí estou ben, xa chegamos ao máis alto, que era o europeo? Pois non, o sea, non parei porque me consideraba que chegara ao máis alto. Parei porque era o elegir o culturismo, o sea, o culturismo non compagina con nada, sabes? Si queres ser culturista, tens que ser culturista, sabes? Non podes ser culturista, gustarche os rallies, gustarche andar en moto, gustarche viaxar. E claro, eu naqueles momentos tiña moitos frentes abertos. Claro, con esa edad, pois tamén estaba co tema do rally, pois tiña moto, pois gustábame salir cos amigos e tal. Claro, sí, vale. Gustábame entrenar, pero vía que esa vida me estaba matando, sabes? Estábame frenando moito, sempre dicir que non a todo, sempre facer os plans a medias. Claro, pouco a pouco, pois vas dicindo, compénsame isto, tal, cual. Despois, aparte que, claro, ti xa eres unha persona que todo o que che rodea é culturismo, genial. Pero non é o caso. Claro, eu tuve unha suerte que sempre tuve un apoio da familia e os amigos ao 300%, sabes? Pero que pasa? A min nunca me rodeou o ginasio, sabes? Eu estaba cos colegas tomando algo nun bar e eu marchaba para o ginasio, sabes? Eu cos colegas quedaban ali. A mellor, pois hai un rally en tal sitio, tal, pois eu non vou, tío, que estou saca a dieta, tal e cual, esa non me apetece ir. E ao final iso pouco a pouco vai cheminando. Vai che queimando tamén. Claro, vai che queimando a ver, no meu caso creo que estuvo ben. O sea, vivino, podo saber o que é estar aí, o sea, tuve moi boas experiencias, conocí moita xente, tal e cual, pero, bueno, o sea, non me arrepinto de haberlo deixado porque non, o sea, nunca me arrepinto de facer nada, porque considero que cando o fago é porque no momento o corpo mo pide, punto, sí. Sabes, a verdade é que nese momento, pois, decidí soltar lastre e dixi, antes de collerlle rabia, sabes? Eu non quería collerlle asco, non quería collerlle asco a entrenar, sabes? Eso era o último, sabes? Estaba empezando a agobiarme, sabes? Con todo. Dixo, no, antes desto soltamos e punto, tío.
Algunha vez tuveches algunha lesión así que che impidira entrenar ou competir como a ti che molaba ou... No, bueno, a ver, sempre algunha tendinitis, depois tuve unha rodilla que ainda hoxe en día teño fastidiada porque facendo sentadilla no ginasio en Boiro e foise má barra para baixo, e medio me enganchou e tal, e tuve unha fisura aí no rotuliano e tal. Bueno, o sea, hai esas lesións hai que ir levándoas o mellor posible e non fora. cortar de todo o entrenamento, Claro, non? sí que cando me preparei a última vez por o Arnold, sí que cando estaba, porque ese ano fixen dúas fases de volumen, fixen uns meses, descansei e depois seguín, porque fixemos un ano completo, e así que estuve que estar cerca dun mes casi sin facer perna, e foi psicológicamente moi jodido. Moi jodido porque, cando estás justo Sí, no top, sabes, Claro. do entreno, de todo, ter que cortar, e foi a única vez, así que me dou bastante a lata, pero despois, pois si sempre molestia, pois protegendo Xa. cas vendas, tal, cuidado con este ejercicio doime, pois non o fagas, pero bueno, polo resto tuve bastante suerte nese aspecto. Tes algunha estrategia para nos días que estás menos motivado, que non che apeteza non, porque xa dis que é unha pasión, sí, sí. que ao mellor che apeteza máis outra cousa. A ver, ahora por ejemplo sí que aprendín si por ejemplo teño que facer un plan, imagínate, por ejemplo un miércoles teño que facer algo, sí que aprendín oye, non pasa nada porque non vais ao gimnasio, vas o sábado, recuperas, e se non pasa nada, ou faz un día un doble entreno e punto. Sí que antes considero que estaba bastante obsesionado con eso, é complicado, sabes, isto de, por exemplo, o mellor que che diga a tua nai vamos a tal sitio que me tens que axudar a facer calquera Non que cousa, cojas. no, ir, o mellor armarlle un pifostio aí eu a tal hora teño que estar no gimnasio, sabes, e ao final non fai falta ser tan extremo, sabes, tanto dá ir ao gimnasio a 5 como a 5 e media, pero ti cando unha persona che di que eso ten que ser así, ti queres facer así, Claro. sabes? A ti se o teu entrenador che di tens que comer a 5 da tarde, ti vas a comer a 5, non che vai valer a 5 e 5, sabes? Outra cousa é que che diga, oye, tens que facer as comidas entre estas horas e estas horas, ao final xa a cousa cambia, Estás ao sabes? margen. Pero cando unha persona é extrema e che di que as cousas teñen que ser así, ao final ti talo que facer, porque senón psicológicamente sabes que Claro. non o fixestes ben, e se por calquera cousa algo fallou no proceso, Vas botar a culpa a iso. valo achacar aí. Claro. Joder, ao final tamén luchar contra ti mismo moitísimas veces. Sí, claro, a ver, eu penso que todo isto faiche ser fuerte psicológicamente. Despois de cando faz así algo tan ao extremo, creo que calquer deporte, Sí. Sí, que sí, che leva ao extremo, pero me considero que o tema do culturismo non hai nada tan extremista, sabes, como isto, pero bueno, penso que todo terá o seu esforzo, sabes? Claro. Podes chegar a vivir desto? Home, sí, pero eu creo que non como culturista como tal, senón, o sea, eres culturista e a raíz da túa imagen eres entrenador personal, tes unha tienda de suplementación, depois unhas marcas que che patrocinan e tal, pero como culturista, mira, eres un Mister Olimpia, sabes? Pero ao final a xente non vive de ser culturista, vive do culturismo, de todo o que o rodea. Claro. Sabes, de entrenar xente, de vender suplementos, Joder, que ben. Eu queria preguntar que, agora que fai uns días cojonudos, por exemplo, ti vas á playa, notas miradas, notas que a xente che mira nun bar, Sí, a tomas ver. unha caña, mira, Ahora, por ejemplo, gracias a Dios, a xente, bueno, xa é un pouco máis aberta, ainda hai xente moi cerrada, Claro. pero eu considero que cando empecéi esa tiña un físico que chamaba a atención, o sea, eu deixei de ir á playa que estaba ao lado da miña casa, porque eso era un acoso, sabes? Sí. Esto de... sabes, é a mítica frase de que é unha frase que odio, sabes, porque eu non diría eso de absolutamente nadie, sabes, pero a frase de que asco, sabes, Que asco. que asco, tío, que asco, sabes, non sei, que asco, é que non sei, o sea, ainda que veas unha persona que lle falta un miembro, sabes, non dis, que asco, vai sen unha perna, vai sen un brazo, sabes, ou ves unha persona obesa de 150 kilos, non dis, que asco, que obeso, sabes, pero esa
Eu penso que é frustración e envidia, sabes? Seguramente. Unha persona que ve un físico bo e di que asco, esa persona é imposible Xa, que o pense realmente, sabes? Imposible, o sea, un corpo bonito, pode gustar máis ou menos, pero claro, chegar ao un límite corpo bonito, traballado, sabes? O sea, que é un corpo perfecto, o sea, un corpo perfecto. Como xa, dis que eso dá asco? Eu penso que é ignorancia, envidia, ou mellor frustración de ti querer estar así e saber que nunca vas a estar, sabes? Pero bueno, xa. sí que a verdade é que teño oído de todo, teño comido moito tarra meus pais. Sí, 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 tamén. sí, sí, sí. No, eso non é sano, mirade por el, porque a saber o que toma, a saber o que fai, eso non Pero acaba xente ben. chegada ou xente... Sí, sí, se ao final Sí, o peor é a xente do día a día, e o que máis che doi tamén. sabes? Se che Ao dinos final se conocido. me decir, pois, joder, va, ven o teu fillo outro día no gimnasio, mi má, parece que vai reventar, da asco, tal. E ao mellor estarlle dicindo eso, un tío con un sobrepeso, Xa. sabes? Ou un que leva a mala vida, en plan, que non é unha Correcto, persona sabes? sana. E despois que comes aí, eso non pode ser sano, tal, sabes? O sea, ti estás facendo unha vida sana, Xa. sabes? Porque ao Que final podes estás facer, entrenando, estás controlando as túas comidas, estás cos teus descansos, estás facendo unha vida 100% sana, sabes? Estánche dicindo que estás facendo todo mal, que tes que comer bollería, e que, sabes? Xa. Ao final, eu penso que ao final todo o que sea diferente Sí, o que sí. fai todo o mundo, eso vai ser juzgado, sabes? Sí, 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 sí. Sabes? Ti vai tombar, estás cunha cerveza na mesa, un bote de patatas fritas e tal ali, ninguén che vai dicir nada. Sí. Ou vai che dicir, que tal che vai esa fresca, sabes? Xa. Pero ahora ti chegas ali con un tupper de arroz e polo e tes a tua Coca-Cola cero. Se deixaras de tomar eso, non sei que, esas Xa. Coca-Colas cero son cancerígenas, non sei que, tal. Tío, claro, madre mía. Sabes? E depois, cos anos acostúmbraste, sabes? Xa. Cos anos acostúmbraste, pero sí que ao primeiro, claro, Porque chirría, acostúmbrate, sabes? porque non Chirría, chegas. e máis ao final, eu considero que me volvín un pouco reservado por culpa da xente. Sabes, eso do mellor estar ao mellor coller e dicir, que hora é? Son as 5, va, pois tócame comer as 6, pois xa non me vale a pena ir ao bar, xa irei máis tarde. Sí. E moitas veces deixar de facer cousas, sabes, por culpa da xente, tío. Non porque me afectara, pero por non oílos. Xa. Sabes, por non chegar ao bar e quitar o tupper e xa estás comendo eso, e bum, sempre comendo o mismo. Cando vas deixar iso e tal? Oye, eu méteme na túa vida. Xa, sí. É que eu façoche preguntas da túa vida. Por non te metas na miña? Para a xente non sei por que o fai, non sei se por ignorancia ou porque eres diferente, é que non logo entendelo, tío. E que máis tamén hai formas e formas de dicilo, e da que non yo pidas, porque eso os comentarios que che fan ao final é porque lle dá a gana de dicilo, porque non Sí, sí, importa, pero sí que hai maneiras de dicir as cousas, e a xente parece que ou non ten tacto ou que lle dá igual. Eu penso que o fan para ver se che fastidia, sabes? Xa, E depois chega un momento que ven que pasas de todo e deixan de facelo, sabes? Van a ver se te rebotas e entras na discusión ou algo, porque, sabes? Eu pregunto porque, bueno, imaginei que iba a dar para falar, pero non tanto. De feito, cando contactamos contigo, era unha curiosidade que tiña, porque é un corpo que chama atención, Sí, sí, no, está claro. pero, joder, A ver, tampouco eu considero que todo diferente chama chama atención. atención, sabes? Ti todo que sea diferente, pois, jová, sempre miras, sabes? Sí. Pero hai formas de mirar, Claro. sabes? Ou, por exemplo, jová, pois, ves unha muller exuberante ou tal, bueno, pois miras para educar, botas un vistazo, tal, bomba, que non se dea conta de mirastes, ves un home, sabes? Ostra, Dios, gústame ver xente fuerte, sabes? Eu acórdome que cando estaba no meu mellor momento e iba pola playa e había unha persona que estaba fuerte, ostra, incluso a saludaba, sabes? Oye, guau, ben, tío, estás de puta madre, sabes? Pero con educación, sabes? Non vas mirar aí en plan darte a volta ou dixerlle a túa muller ou a muller ao marido, a mi má, que asco, tal, sabes? A ver, tío, sabes que, joda, sabes? Porque son unha persona educada, senón diríache 4 cousas, tío. Sabes? Parece que é o que están buscando, que te rebaixes e entres aí nun enfrentamiento e despois, claro, o chulito musculado veo aquí, quen se cree, sabes? Oye, foses ti quen te metes comigo. Sabes? O sea, ti é unha persona con sobrepeso, non lle chames gorda, sabes? Pero esa persona gorda pode dicir que ti das asco, sabes? Con eses músculos ciclados, das asco, sabes? Ele sí que pode, pero ti ela chamaslle gorda ou gordo e ti eres o chulito de mierda do gimnasio, sabes? Eso é un problema que hubo e habrá,
Sí, Sí, toda a vida. seguro. E iso vai ser así sempre. xa. É así. Pois nada, eu, pola miña parte, creo que Bueno, bastante ben. sí que che quero preguntar, porque, a ver, iba che preguntar que intereses tes fora do culturismo, pero ao final é que tes rally, tes, bueno, fútbol entendo que non, pero motor, coches motos, eu recordo che de toda a vida verche na serra, cas motos pola Sí. carretera, Sí, é que eu considero que, claro, a pedra máis grande no camiño da miña carreira como culturista foi eso, sabes? Foi xa, claro, o mundo do motor, sabes? claro, Eu o sea, é que tiraban as dúas cousas por igual, pero como vía que o culturismo me está, si foran compatibles, claro, sería material, genial, sabes? Pero claro, eu, por exemplo, cando quería correr o rally, sabes, non podía estar nunha preparación, Sí. sabes? Porque Claro. non podes botar 12 horas ou 13 horas metido no coche correndo tramos sin comer, sabes? Porque ao final estás Exacto. facendo unha preparación tal, ao mellor sales unha ruta na moto, claro, teño salido de ruta na moto e paralos a todos, oye, ou dixirte antes de salir, a 6 paramos en un bar que teño que comer, sabes? Así, que ao final son todos conocidos, pero chegará un día que dixas, mira, oye, sáfate, sabes? Ou sal ti solo, sabes? É complicado. Bueno, o tema do motor non o levas así tanto no rally, pero ao final ti tes un coche moi preparado e que tamén lle metes man aí, non? Sí, a ver, o tema do rally tamén foi algo que, o sea, é algo que considero que tamén houve que soltar, sabes? Ao final iso é un gasto grandísimo, xa lo dixo Santos o outro día, eu vía que todo o que ganaba traballando era por o rally. Chega o momento que, o sea, que lle vai pasar a todo o mundo porque estes consellos a min deron os que eran anteriores a min, eu doullos agora os que tamén están agora facendo eso. Chegará o momento que a cabeza cambie e tiñas prioridades, sabes? Sí. Tamén o rally foi igual, pois chegou o momento que dixen, hasta aquí, Claro. vender o coche e dedicarse a outras cousas, sabes? Pero sí que ao final o mundo do motor, eu penso que hasta que morra estará aí, sabes? É o ginasio, sí, é o ginasio igual. O ginasio eu penso que hasta que por calquera cousa non pode entrenar, seguirei indo, sabes? Xa. Con, o sea, máis ou menos fuerte ou dunha maneira ou doutra ou facendo outro tipo de ejercicio ou outro entreno, pero o sea, vou porque me gusta, sabes? Pois, Martín, que consello lle darías a alguén que empeza agora no gimnasio ou xa máis especificamente no mundo de competir con o tema de físico e tal? Primeiro de nada que non se obsesione, que o tome con calma, que este é un camiño largo, sabes? Xa, Un claro. físico non se construe en 2 días, que teña paciencia. Primeiro de nada que o colla como un hobby, que disfrute de entrenar, que se ti disfrutas de entrenar e non te obsesionas, o físico ven aí. E despois que se asesore ben, sabes? Que non se caen as mans de un entrenador personal que sepa menos a mellor que el que está empezando no gimnasio, sabes? Xa. Que se asesore ben, que non se obsesione, que o tome con calma, e o camiño é largo, pero é bonito se faz as cousas ben. Que guai. Pois, non sei se queres añadirte algo que queras Nada, contar. eu por min, venta, unha Vale. charla amena, boa. Pois, nós o que queremos en cada entrevista é que ao final de cada unha delas, que, bueno, nunha taza temos así unhas preguntas que preparamos así como un pouco máis de salseo, Sí, tal. Bueno, nada, que eso, que escollas aí desa taza a quen queiras. A ver. A ver se che entenden a letra ahora. Usastes algunha vez o teu físico para ligar? Pois hasta creo que non, porque cando eu tuve o meu mellor físico estaba en parexa. Polo tanto, Xa estaba... non me valeu de nada, xa estaba atrapado. Que guai. Bueno, pois nada, moitísimas gracias, de verdad, por esta charla. Que, bueno, seguro que hai moitos rapaces na serra que xa che conocen ou que queren un físico que che ven a ti como un ídolo. Bueno, ao final o nos interesa é que a xente que ten algo que contar, a xente artista, porque para mí ao final isto tamén é un arte. Sí, sí. Pois que teña o seu rincón para falar e que se dé esa visibilidade que falta. Nada, moitísimas gracias. Nada, a vos, felicidades polo programa. Moitas gracias. Que todo siga ben.
e siga vindo xente que vale a pena aquí. Sí, seguramente sí. Tamén montámoslo para iso, para que veña Sí. xente que é o que lle dixen a ela, sempre hai xente que ten, a xente sempre ten cousas que contar. Sí, sí, Sí. sí. Da sí. igual máis importante ou menos Home, importante, sí. pero sempre hai unha Hai que historia escutar detrás. sempre. A xente sempre aporta Sí, algo. sempre Sí. aporta algo e eso, por eso construimos isto. E nada, estamos moi contentos de que faceite a entrevista e que siga todo para diante. Moi ben, pois gracias. A ti. Si nos firmas aquí, Sí. bueno, firmar, dedicar, o que queiras. Sin problema. O rincón que queiras, como si queres un poema. Pois nada, logo, aquí xa estivemos. Veña, por a sombra. E fálame sempre.